Bueno, bons días. Bons días a todos e a todas. Pasamos a celebrar a sesión do pleno ordinario do mes de xaneiro coa seguinte orden do día. O punto número 1 é a aprobación da ata da sesión anterior. O BNG, algo que dicir desa acta? No, nada. Pois procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. O punto número 2 é dar conta dos decretos da alcaldía. Supoño que recibiste a documentación, César. Sí, sí. O punto número 3. Plan provincial de cooperación de obras e servicios da competencia municipal do POS 2026. Supoño que recibiríamos os proxectos Sí, sí. e a documentación e todo eso, non? Sí. Ainda que son... É unha documentación moi pesada, igual non podeste descargar todo, pero bueno... Sí, sí, non lo vinto. Moi ben. Bueno, non sei se hai algo que dicir sobre estas obras. Deixamos, desde o equipo de goberno, decidimos deixar 201.502,41 para gasto corrente. E o resto metémolo en obras, bueno, tendo en conta o mal estado generalizado que temos as carreteras, pois hai que ir pouco a pouco. En este post, pois, decidimos meter as seguintes: a mellora de núcleo e acceso a Gundilli, que iso é en Chaián; mellora de acceso a Castiñeira, en Castelo; mellora de acceso a Rosende, a aldea de Rosende, aquí en Campo; mellora de acceso en Zabuceda. Dicir que nesta aldea hai un problema de que temos que canalizar a auga, hai un problema de que se inunda ali unha casa cando chove, e daí que tivemos que facelo dunha maneira extraordinaria por eso, porque temos un problema ali de inundación dunha casa. Aquí. E despois, exactamente. Está buscado aí. Complementario. Si, o complementario metemos a mellora de acceso a Viaño Grande e nada máis. Son o que temos. Non sei se pasa algo que objetaste Bueno. depois. Algo que decir sobre isto? Nada, nós ímonos a abster. Está claro que as obras estas que van son necesarias, como outras moitas que tamén teñen falta. Tampouco vamos estar en contra de obras. Sí que, como sempre, a cantidad que se pon para gasto corrente non nos parece correcto. Preferíamos que se fora tamén investida en obras. Pero, bueno, é a vosa decisión, nós ímonos a abster, tampouco pode estar en contra, porque non son cartos que se van a utilizar nos vecinos. Bueno, o gasto corrente xa se dixo varias veces que dado a suba que hai da luz e de outros tipos de servicios que ten o Concello, pois é necesario que o SAF tamén nos trae un gasto importante, entón temos que intentar deixar algo deso. Se despois damos arreglado, pois invertiránse en carreteras, en camiños, porque realmente sí que é certo que temos o Concello bastante necesitado de arranxo. É así. Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? 7. En contra? É unha abstención. É unha abstención, sí. É unha abstención, non? Sí. Vale, perfecto. Gasto social. Porque ele ten que llevarse a ratificación. Quieren 70, pues 73. Espera, que lo tengo aquí, que non me acordo. Sí, porque aprobámoslo no... 73, 277,05, me parece. É que non trouxe no verso da lei. Sí. Bueno, o decreto adicional para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2026, aprobámoslo por decreto, ahora damos conta neste pleno, e son 73.277,05. Este era o punto número 4. César.
Sí, bueno, ímonos a este tamén. Bueno, a vosa política, a vosa maneira de traballar, está claro que os gatos que veñen sempre se utilizan, que non desaparecen, pero sí que é moi diferente a maneira que tedes vos de facer as cousas que as faríamos nós. Entón, ímonos a este tamén, pero nada máis que decir. Bueno, pues parece lógico. E que gobernen xa fan a súa maneira. Sí. Realmente respetable. Vale, pois votos a favor? Igual, non? 7 e unha abstención. O punto número 5 é a residencia Augas Santas, a aprobación definitiva. Este punto xa viñera, pero detectouse desde o urbanismo da Xunta un defecto no proxecto da obra e tuvo que corrixilo o técnico redactor do proxecto. E agora vai xa corrixido, debemos aprobalo aquí no pleno definitivamente. Non sei se nesto era un fallo técnico, non tiña, sin máis. Non tiña máis. Temos que volver a publicalo, pero a hora de registralo, porque isto xa sabedes que hai que registralo nun registro específico que ten a Xunta, pois detectouse eso e corrixiu o técnico e xa está. Foi algo que nos requeriron desde o urbanismo da Coruña, vale? Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade, entonces, non? Sí. Vale, pasamos ao apartado número 6, o punto número 6, que é mocións. Hai unha moción do BNG. César Canteira pode proceder a expoñer. Téñeno todos, se queres ler anteiro ou se queres ler o acordo, como te queiras. Como sabes, levaría tamén os acordos. Moción do Bloque Nacionalista Galego para reclamar que se garanta un financiamento xusto e un modelo público do Servicio de Axuda no Fogar, o SAF. Entón, entre os acordos, primeiro, reclamar á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado un incremento progresivo do financiamento do Servicio de Axuda no Fogar, até acadar que a Xunta abone aos concellos a cantidade de 17 euros hora, con carácter retroactivo desde xaneiro do 25, 20 euros hora neste 2026 e que asuma o 100% dos custes no 2027. Segundo, solicitar á Xunta de Galiza que impulse un novo modelo público de cuidados coa creación dun instrumento de benestar social que sustitúa o actual servizo baseado en horas por un modelo integral e personalizado, no que se poña as persoas no centro das políticas sociais, coa creación dun organismo similar ao SERGAS, máis para os servizos sociais, co que poder atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas. Terceiro e último, dar traslado desta moción á Presidencia da Xunta de Galiza, á Consellería de Política Social e Igualdade, ao Goberno do Estado, á FEGAM, aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza e aos concellos da comarca, convidándoos a aprobar mocións e iniciativas neste mesmo sentido. Bueno, claro, falaba antes, o problema do SAF é o problema que temos todos os concellos. Entón, bueno, as competencias son da Xunta do Goberno do Estado, son eles que terían que fazer frente. Entón, esta moción vai baseada nisso. Bueno, non sei que opinades vos. Bueno, nos está claro que levamos non só o BNG, senón eu creo que todos os concellos de calquera color levamos loitando por eso hai moito tempo. E agora como vense saliu publicado, pois, bueno, conseguimos que a Xunta aportara 16 euros a hora, progresivamente hasta 18 euros. Bueno, ter claro que o SAF é un servicio comunitario, é de competencia municipal. Bueno, cada concello pois xestiona como quere, pode ser público ou privado, no noso caso é privado, está xestionada por unha empresa.
pero, bueno, dá a casualidade que os que máis protestan polo precio da hora e polo servizo do SAF case sempre son PSOE e o BNG, e, bueno, comprobando os datos, o 69% dos concellos do PSOE teñen gestión privada, o 66% do BNG xestión privada e o 58% privada tenor do PP, non? Entón, bueno, para falar de financiación do SAF habría que falar da lei de dependencia do Estado, claro. Entón, o Estado agora mesmo ten unha deuda ca comunidade autónoma, como todos sabemos, teria que aportar 50%, non está aportando. Como mínimo, podíamos aportar como están facendo con outras comunidades autónomas, como é o caso do País Vasco, que lle están dando 50%. Por lo tanto, eu creo que non hai dependencia de primeira e de segunda. Creo que todas as comunidades autónomas debíamos de ser iguais, cando menos, non menos. Entonces, bueno, pois, na nosa forma de pensar, pois é así. Nós ímonos a abster, ainda así non ímonos a votar en contra, ímonos a abster, pero non compartimos que o Goberno de España non contribuya, que sobre todo cargase sempre todo encima da Xunta. Neste caso, a Xunta financia parte, o sea, a súa parte está financiando, e sabemos que é un servicio esencial, sobre todo para os concellos como o noso, que ten unha población envellecida, por lo tanto non podemos votar en contra, pero sí discrepar neso, que eu creo que tiñamos que intentar protestar un poquinho máis ali en Madrid e que nos aportaran o que nos deben. E nada máis é o que quería expoñer. Ainda así, ímonos a estar. Votos a favor? Bueno, espera. Ai, perdón, César. Perdón. Está claro, falta un pouco de razón o que di, pero claro, non sei se viu a moción. Sí. Non ten nada que ver. Vale, pero aquí non somos nadie do goberno do Estado. Aproveito para decir que Eso terá que a Xunta reclamarlo. Pero o Madrid que está apoiando a este goberno é o Bloque, non é a Xunta. Eu digo para que ter en conta que tamén en Madrid empuxar un pouquiño para que nos axuden. En Madrid o Bloque ten un. Xa, pero no seu pequeño grano de... 130 pico, Sí, eu entendo eso. Pero, bueno, o meu deber tamén é dicilo, e non calar. Eu creo que non se están portando ben con nós, os concellos estamos asfixiados, e, bueno, que como sigamos así, os concellos, sobre todo pequenos, co presuposto que temos, vai ser inviable. Asfixiado o consorcio. Traemos esta moción as tendas. Sí, bueno, pero, a ver, polo menos vamos a darlle un marxen, polo menos ahora acaban de financiar 4 horas máis en hora, e creo que iso é unha boa aportación. Todo o que sea maior está ben, pero non é o que ten que fazer. Bueno. Ten que abonar o 100% do costo. Bueno, cada un fase. Claro. Se vos conseguís abster, non sempre votar a favor, está claro. Votar en contra dos veciños, non? Despois, non hai cartos para fazer as cousas porque os sabe o resto. Unha moción, non? Esta moción... Vais a aprobar igual. A abstención vais a aprobar igual. Sí, pero non é a mesma especie que votar a favor, non? Non votaríamos a favor se non que paráramos en algunha cousa, pero non podemos votar a favor cando hai cousas nas que discrepamos. Por lo tanto, temos a... Sí. Cada un é libre. Bueno, pois vai ser este. O noso voto vai ser... Un a favor e o resto abstencións. Xa, resumo, sí, non? Vale, pois pasamos ao apartado de novas preguntas. Como non só está o grupo do BNG, cando que pode proceder a preguntar? Sí, vou empezar xa pola mítica pregunta do Peixón. Eu volví a contestar o mesmo. Eu xa contaba con ela. Canto foi? Podes ver, Sam? Sí, xa me dixo. Bueno, para min é fundamental. A ver se hai un pleno que veña o primeiro e me anticipa e lle diga, non me faga esa pregunta que xa levo aquí. Sería maravilloso Para
Para mí será un Por orgullo. recibir o trato. Sí. Sigo insistindo que é fundamental modificar o peixón, Se nós estamos de é acordo. fundamental. Nós estamos de acordo. E dá moito traballo, e se non empezastes ainda. Non hai que de traballo. Mm? Nós dependemos tamén da Xunta. Eu expliquei que hai dous títulos de concentración de dúas parroquias a entregar, e sería un absurdo empezar agora con unha modificación do peixón, unha modificación parcial, cando despois, cando entreguen os títulos, vais a ver como queda estruturado. É moito traballo que fazer. Sí. Unha modificación do peixón vai ser 5 anos, é moito traballo que fazer. Poderes ir adiantando un par de anos, que xa podía estar aquí. Pero bueno. Bueno, é a súa percepción, Sí, respeto. claro. Seguiremos así. De trato seguirán así, claro. Vale, outra cousa. Falaron aí do arnais de rapaces, que estes días que houve falta do transporte, viñeron recoller os rapaces. Entón sei que é un Cristo aí na saída do colexio. Bueno, alertarme do arnais que teño medo de que pase algo. Decían se podía ir unha persoa para controlar un pouco a saída. Claro, os rapaces salan para fora, hai un montón de coches, claro, que vai pasar algo, como se a foca, como falan agora como unha forma indefinida, esa longa nos días, un día vai pasar algo con rapaz. Si, onte de feito estuve reunida no colexio coa directora e é unha das cousas que me comentou, que temos que estar, creo que o día 2, non? O luz empeza a folga. Como onte a directora do colexio. Escoiteno na radio esta mañán, Eu digo porque se sabe. Vale, o tema este do campo de fútbol daqui de Antonio Andrade, daqui de campo, que é a subvención aquela que fora desestimada. Bueno, falar se dixeron que ahora en decembro, cando había salían máis, sabe algo... Non, ainda non saliu, Non sei, ainda non saliu, pero bueno, está xa todo preparado para en canto saia meter o proxecto. Sí. O sea, sería o mismo, corrixido, actualizado os prezos, pero o proxecto é o mesmo. Vale, pero non se sabe nada. No, de momento non. Penso que en breve. Vale, e outro campo de fútbol de Chaián, hai alguma novidade, algún arranxo, nada? Imos a proceder a arranxar agora os vestuarios O vestuario. e os baños, sí. E despois o do césped, pois, intentando buscar financiación de outras administracións. Levo tempo xa intentando, pero é complicado, son 200.000 euros e estamos tratando de conseguirlos por onde sexa. Teño a esperanza de que neste ano 26 que podamos polo menos, se non facelo, conseguir a financiación e proceder a cambiar o césped. Vaise cambiar tamén, hai ali un cortador da luz na entrada que está, bueno, toda a instalación eléctrica que está fatal, e vaise cambiar tamén agora en breve. Ainda non sei da instalación, non sei... Non, estamos pendientes do electricista, usted sabe como pasa agora que as empresas que están todas moi saturadas de traballo e temos que esperar a que venga. E o dos vestuarios, cando se vai facer, sabes? O dos vestuarios, polo que me dixo a empresa que o vai facer, que prefería que cambiara un pouquinho o tempo, porque claro, ten que pintar, entonces pediume se podíamos esperar un pouquinho, que mellorara o tempo, é o que estamos facendo. Vale. Supoño que ahora nun mes ou, bueno, en canto cambie un pouco o tempo que irá para aí. Sí, eso está preparado, sí. Outra cousa que pasei outro día a dir, que xa no anterior pleno a compañeira que non ia contar. Sí. Tamén falou do tema da escola unitaria de Castelo. Pasei por día que cada vez que pasas por ali hai que fazer algo con eso. Estás facendo un proxecto de demolición. Hai que demoler, aquilo non está para arranxar. Pero hai que facer un proxecto, está técnico con eso. Xa, bueno, xa non que poida pasar algo, que calquera vai ali, sí. Xa non é xa a vista. Vale, o tema daqui do pabellón, sei que estaba máis de tocar fora, seguido. O pabellón, Que pasa con este pabellón? pois hai que subir ao tellado outra vez, porque
temos canalóns por dentro, no momento en que colle algo que se atasca cas follas ou cualquier tipo de, cando chove sobre todo, suele pasar que arrastra a porquería que está encima do tellado, atasca os canalóns e desborda por fora. Eu creo que é un dos problemas que temos, ou polo menos levan mirando ese problema xa varias empresas, e agora pois hai que subir ao tellado, pero claro, chovendo non podemos subir. Tamén hai un no colexio, hai un problema no polideportivo do colexio, temos que vallar, pero tampouco se pode subir arriba con este tempo. Eu creo que o polideportivo de aquí, máis que nada, é iso, que imos ter que sacar os canalóns para fora, porque senón a todos os invernos igual. Todos os invernos igual. Sí. Somos conscientes, Xa, perreca, xa? Sí. Non, xa subimos varias veces arriba. Este ano creo que 3 veces, non? 3 veces polo menos, arreglamos algo, pero agora esta vez volve a estar outra vez prácticamente inundado. Sí, días con que chove. Vale, outro tema importante, ao final nunca falo de ano pequeno, pero o tema aquí a carta este ano pequeno, hai sempre problemas todos os días, sobre todo pola mañás que hai moito movimento. Claro, aparcar coches polos dous lados, despois queda o paso, para dous coches pasan xusto cando vai un camión, un autobús, un vehículo. Casi todos os días hai ruptura de espello, entón, bueno, é o núcleo así máis grande que temos aquí en Trazo, o resto xa casi acabastes con todo. Entón tamén leva moitos anos así as aceras. Non sei, habría que buscar maneira de poder arranxar eso, bueno, facer algo máis efectivo, o sea, que se poida pasar sen andar onde os coches. E tamén, bueno, facer unha cousa un pouco máis vistosa, máis ao final do centro onde temos aquí todo cá en Trazo. Non sei se pode buscar xa lle falar, xa me falar usted de un tal subvención desta de humanización, non sei se... Pois precisamente xa o que lle iba a dicir. A nosa idea é que nos admiten na Xunta o plan URBE, agora desta de humanización dos núcleos. De feito, teño solicitada a reunión da conselleira. Non sei se entre mañán ou luns ven o noso técnico vai a facer o proxecto, presentalo na Xunta. Esperemos que os veciños estén de acordo en que se lle habrá que cortar un pouco as aceras, por lo menos unha plaqueta ou dúas. Sí, as aceras son bastante gigantes. Ou 3, sí. Xa estuvemos mirando, de feito xa estuvemos mirando hasta o centro médico, pero, repito, é un proxecto de moita envergadura que para o Concello, se a Xunta non nos aporta algo, pois é complicado. Algo parecido ao que estamos facendo agora en Merelle, onde a Xunta nos axudou e está quedando aquilo moi mal. A mí gustaría fazer unha pregunta con respecto a este punto. Escoitei aí que acabamos con todo. Non sei a que se refire. Digo, ao longo dos anos, que van andando moitos anos, a Brea en Vence ainda era un núcleo que había bastante potente, había movimento para morto, Eu creo que aí os políticos non terían moito que ver. Sí, estas cousas como o do Pixón son o que acaban con todo. Aquí en Viaño Pequeno... En Venza, podes preguntar, toda a xente que marchou porque non podía facer, moita xente, non todos, pero moito marcharon porque non podían arrastrar. Pode ser, aí pode... Moita xente que non tiña onde facer unha casa, evidentemente, largaron, marcharon. Mira que Venza era unha parroquia potente da nosa idade. Sí. Había un montón de xuventude, marcharon, o 80 non era problema. Por qué? Porque non hai acceso, non hai servicio, non hai nada. Entón, iso é eso. O Pixón axuda a esas cousas. Pero o Pixón noso é relativamente novo. Non ten 10 anos de vida, que é a vida que lle dan ao Pixón. Con él, ao final, marcharían a con todos os lados. Tamén aquí Viaño Pequeno, segundo usted, que é o núcleo máis concurrido, é un dos que máis casas vacías ten. Ese é o problema, que non alquila. Na Brea tamén.
E na Brea igual. Tiñamos que concienciar a xente. Non terá que ver con nós. Ten que ver con o barrio, sí. Por que non marchan de cacheiras do millador de Barcenas? Non marchan de Pampali. Por qué? Porque hai servicios, hai todo o problema. Eso non se construe así, porque sí. Eso non ofrece así un día todo. Eso hai que traballar. Aquí non presenta nada. Nos últimos 35 anos, non é agora. Eu estou entonces que... Porque criticar está moi ben, desde a oposición vense ben as cousas, pero hai algunha aportación, dixenlle moitas veces, e repito, usted sabe que eu, se trae algo para atrás, é unha idea maravillosa que vexamos que é viable, vai ter o apoio do Partido Popular e iso garantizo eu, porque se alguén quere que trazo medre, eu creo que somos todos nós, non sabe a tristeza que me produce ver casas vacías, xente aquí preguntando, por favor, que se queren vir a vivir a Trazo, pero non se aluga. E aquí en Viaño Pequeno hai un problema bastante importante deso. Na Brea xa non controlo tanto, pero bueno, algunha hai, porque se ve ali que está abandonada, e é algo que tiñamos que facer entre todos. Eu creo que iso, tanto é do PP como do Bloque, como de toda esa xente que estamos ao servicio público, creo que debíamos de tratar, ás veces, de facer un pouco de pedagogía, e tratar de que a xente, de que entren razón, e dicir, mira, bueno, esperemos revertilo un pouco, e cando se modifique o peixón, a ver logo se deso, e Trazo Medra, eu encantada. Encantada. Sí, está claro. O sea, hai que ter unha idea de algo. O do peixón, por exemplo, para mí é fundamental. Sobre todo nas parroquias. Pero de todas Berreo, formas... Cabestre, Chaián, é onde se pode empezar por aí, porque... Un peixón para poder modificalo nunha zona ten que ter o 10% de urbanizado do que realmente estaba como urbanizado. Nalgúna parroquia non hai. Hai ainda moito terreno sin urbanizar. Eu creo que nin xa... E despois ainda non chegan todo o que ti queiras. Está clarísimo que o local de cerca acabastes con todo. Pero agora habría que empezar por Berreo Xabestre, cerca de Santiago, o de Oroso, que é onde hai... Sí, eso está claro, hombre, ten que mergar onde está... Agora hai que arrancar aí para aquí para atrás. Está moi. E aí non hai ese problema, está a construir máis de 10%. Non hai problema. Aquí en campo non. Pero en campo nada. Falo de Xabestre, Xabestre tamén. Chaián e Berreo. Chaián e Berreo casi seguro. Pero Xabestre tampouco. Xabestre non. Outra cousa é que haxa que facer modificacións parciales iguales, porque no seu día o mellor non foi o sitio adecuado, pero bueno. Bueno, era só eso, preguntar, porque dicía que acabáramos porque non entendía moi ben. Vamos, está a xover todo o mundo, por exemplo. Estamos a 5.000 habitantes a 3.000 e baixando, a seguirando baixando. Vale, outra cousa. O centro de saúde máis da biblioteca estánse un pouco tendo de pintura de exteriores, un pouco asqueroso que levan de verdade así 20 anos sen tocar. Bueno. Os centros de saúde están pendientes de que a Consellería de Sanidade nos mande para firmar un convenio, para arranxar os dous. Se vale do outro tamén a falar do Álvaro do Mestre. Sí, están os dous con problemas. O de Álvaro do Mestre con goteiras, pero fomos o 14 deste mes, fomos a Consellería precisamente con esos problemas. Estamos pendientes de que nos manden un convenio para firmar. Xa damos proxectos feitos e todo, sí. Esa verdade, historias. Vale, bueno, carreteras hai moitas tamén, pero esta porque me comentou algún vecino. A carretera do campo do fútbol tamén está, do campo do fútbol aquí de campo. Bueno, tamén é a carretera que se vai, unha delas para ir para a igrexa. Tamén está dando falta da mañá tamén, do campo do fútbol, desde Illa da Oso. E tamén cando se poida arranxar, pois, ter-o aí en conta. Sí, vale. Tomamos nota de eso, hai moitas. Claro, outra cousa que teño que anotar. A carretera esta, que vai aquí dos 4 camiños cara a Chaián, que
que se asfaltou hai pouco. Claro, cando faz estas cousas é cando a xente marcha de aquí. Aquí, no cacho dos 4 camiños, a curva de baixo, que é un cacho reto, eu xa vin 7 saídas de vía. Sí. Un cacho reto é que hai que fazer as carreteras como as hai que facer. Porque botamos asfalto aglomerado, que é aglomerado. As líneas hai que poñer no aire, que xa non caen na carretera. A carretera superestreita, vai un camión de frente, sales de fora, porque casi tens que ter moi boa vista para... Non sei como non hai máis accidentes. Cando van a coisa hai que fazer ben. Non se pode hacer 4 kilómetros, vai ser 1,5, pero hai que ver. Pero este aí que é do firme da carretera, ou? Ese cachiño parece, esas saídas de vía parece que é do firme da carretera. É do estreita que é a carretera, porque... Os casos que eu vi, eu non sei que non sabe. botaronse solos sin pasar por ninguén. Os casos que viñeron fora, botaronse salía de vía e nos solos. Claro, se tuvera 80 centímetros de arcena, se tuvera 20 metros para cada lado, cada un. Como a todas as carreteras que hai en todo o mundo, que ten un cacho de arcena, que se quer seguir andando e pode ser por ele. Ou unha... Un terreno e a carretera ten. As nacionais. O nacional, ao Concello de Queiras. Porque a xente que ven aquí flipa. A da Deputación é máis ancha, e ali desde o Candendo hasta ali, hasta a Ponte da Braña, e botáronse máis de 7, máis de 10, e creo que non é polo ancho. Tampouco é tan ancha da Diputación. Ese é un dos Nin problemas. ten Non sei, Unha carretera de ancha, Diputación. pero A nosa municipal. a xente botase fora e ainda houve outro día un accidente, si ou non? Ainda houve outro día un accidente ali no Candendo. Non sei. Pois esa carretera tampouco ten. Está chea de accidentes, é máis ancha que aquela. Sí, claro. Será a velocidade sacada, os despistes. Aí xa hai curvas, No, ali, desde o Candendo hasta ali, hasta a peluquera, ali ainda é bastante dito. Pasa que a xente tamén, a veces corre, O despiste humano tamén corre, non é polo estreito da carretera. Independentemente disso, a carretera está aí para ver. As líneas están así, están fora da carretera. Hai moitas así, César. Hai moitas así. Esa da Diputación ten as líneas na cuneta. Ten trazo todas. Ou non? Non ten ali en campo as líneas na cuneta? Habrá que fazer autopistas, entón. Ali en Viaño Gran. Claro, sí. A ver, a vía de comunicación é unha das cousas principais do Se non Concello. vedes, se vas, non sabes a carretera como ir, César. non sabes. César, A esperar. eu compro todo o que está dicindo. É certo. A vía de comunicación é o principal do Concello. Claro, esa. Nós non temos ninguna vía autonómica, ninguna vía estatal. Temos unha da Diputación bastante deficiente, porque co tráfico pesado que soporta esa carretera, estamos cansados de ir á Diputación, de levar firmas, de falar con diputados e tal cual. As nosas, bueno, eu teño que decir que ojalá poidamos ampliar a que vai os 4 camiños e que rematan chegan, evidentemente non imos a decir que é unha carretera das mellores, pero eu considero que aí eses, non o sei, sí que é moi extraño, porque é certo, non sei se foron 7 e 5, sí que é certo que sempre no mesmo sitio. Entonces, pois mira, eu non sei se é porque a vía estreita ou polo que sexa, pero bueno, as carreteras... Non sei, eu unha vez iba detrás dun camión, era un autobús para arriba, e o camión parou, estuvo parado, porque estás que a vista. Sí. Non, o sea, pasaban para moi xusto. Esa é unha asignatura que non temos pendente. O que iba diante miña parou, e o outro pasou a motiño para arriba. A mí non me importa reconocerlo, é unha asignatura que temos pendente. A vía de comunicación con salida hacia Sigüeiro, con salida a Santiago, con salida a Pontalbar, pola carretera da Diputación, é algo importante para nós, é primordial. Sí. Claro, eu cando cheguei aquí de alcaldesa intentei endosar esa carretera á Xunta de Galicia, para que fora autonómica, porque o noso presuposto é o que é. Nós agora se nos poñemos a ampliar esa carretera, habrá que pagar as expropiacións, habrá que facer un montón de cousas que habrá que facer co tempo, seguramente. Pero para iso é o que di usted, pois, cando empecemos a medrar, eu espero que eso vaya para adiante. Ir avanzando. Estamos tan preocupados, eu personalmente estou tan preocupada como usted, como a carretera do bloque, porque é certo, non podemos negar unha evidencia, non vamos a decir que a carretera é unha maravilla, non. Non temos unha vía de comunicación decentes agora mesmo para soportar o tráfico pesado.
sabe cualquiera. Sí. Por eso, para que... E, bueno, procuraremos, pois, a ver, avanzar o que poidamos. Avanzar dentro das nosas posibilidades e botando man de outros organismos, porque está claro que este Concello co presuposto que temos Sí, bueno, eso está... é complicado. É limitado, E usted sabe. claro. Cando se vai algo, hay que hacerlo, claro. Como esta, outra carretera, supoño que xa a vistes, ali en Vilar en Darreu, que se asfaltou en novembro, No, está esa toda. está sin acabar, A que vai de Vilares a la Vila Civil? No, esa está sin acabar. Esa pararon polo tempo, No, está paralizada agora, ten que volver. No. Porque está como de terra. Esa carretera está sin acabar, Está en un asfalto. Sí, pero está sin acabar. Ainda estuvo aquí Está onte... rodado, se desfai todo. Estuvo onte, hoxe que é jueves, o martes estuvo aquí a empresa dicindo que, bueno, que iban a volver, pero pedinlle que, por favor, que cando viñeran que estuera o tempo, porque senón é inútil. Estamos pasando con alguna obra por aí, Temos que, é mellor esperar un pouquiño e despois que vede ben. No, esa nada, está sin acabar. Eu digo porque, o sea... Ten burato xa. Nas redes sociais do Concello, douse esa obra como feita. Sí, pero non está como feita. Pon como feita. Puxeron a foto, pero ainda estaban traballando nela, supoño. Non está sin certificar ni nada, esa carretera está sin certificar. Claro, está sin acabar. No, imposible. No. Que va? Non hai acta de recepción nin hai nada porque está parada. Está parada por eso, polo tempo. Incluso hai un decreto de suspensión por culpa do mal tempo. Vale. Correcto, entón está todo. Outro tema, que xa o dixemos eles tamén, o de pintar as carreteras, polo menos unha línea ou para ter unha referencia nas carreteras. Esa foi no outro... Non foi no outro... En el adicional último... Non pode ser que vai unha parte, pero eu falo de todas as carreteras... En el adicional de diciembre que aún non aprobaron para contratar. Sí. Unha parte está aprobada e agora cando nos aportan outro posto adicional, pois... Eu sei que hai unha parte que está aprobada. Non se pode contratar aún, porque te tiene que dar el ok, la Diputación primeiro. Esas obras iban 3 obras, non me acordo, pero unha era da pavimentación. Sí, no, eso sei, falo do resto. Sí. Eso xa está aprobado, eso sei que se vai. Pero esas ainda non se poden contratar. Tampouco se podía por culpa do tempo, pero bueno. Este ano non para de chover. Vale, sinalización do Concello, tamén se ve máis veces. Xa, bueno, falaron de que é moi caro, que sae de caras cambiar a sinalización de todo o Concello. Pero, polo menos, as das entradas do Concello, que alguna dá noxo tamén. É que esas cousas non todas as cousas que a xente marcha. Temos un proxecto feito. Estamos tratando de meter unha subvención da Xunta. Pouco a pouco. Quer dizer, non podemos facelo todo xunto porque é inviable. Pero sí que xa está o proxecto feito por unha empresa. Vale, esa é a verdade. Quen vai conducir quen vai andar ca retrocargador esta que se marcou? Sabes xa? Ou empezou a andar? Xa está. Está traballando? Sí. Está o tratorista. Un dos tratoristas, sí. Vale. Ten chover? Ten. Que traballo, estes días que choveu tanto... Sí, xa empezou esta semana. Moitas carreteras estaban cheas de auga, brutais. Vale. E a furgoneta está datada tamén que se adquiriu agora fai pouco. Quen vai andar con esa furgoneta? Esa furgoneta agora mesmo está facendo o servicio da GADEA, da unidade de Alzheimer que temos aquí, e temos un convenio firmado ca empresa que fai as terapias, e hai unha persoa da empresa que está conducindo os días que ten que ir a buscar os axuntadores. Sí. E despois este servicio que puxemos agora para levar os rapaces estes con discapacidade ao campo de golf este da Liga Xionlla vai un traballador do Concello, máis a traballadora social ou a traballadora familiar con eles. Vale.
Moi ben. O local social de Vilouchada, que la van solicitado hai tempo, falara que nunha caseta que vi na iglesia, estuvera falando aí, conseguiuse... De momento non. De momento non me contestaron, non. Está pedido ao arzobispado unha cesión para poder utilizar como local social, pero en principio non. A de San Mateo, non? Sí. É que Vilouchada pensei que era outro. Disculpa. Estamos pendientes do arzobispado, que nos conteste. Vale, despois, isto non o teño claro, como comentaron outro día. Nese caso, en Merei, nesa humanización que se fixe. Sí. Mas, do outro lado, na Noia, debe ser que xa se asfaltara non hai moito tempo. Sei que queda un cacho aí no medio, un cacho pequeno, que leva 20 anos sin se asfaltar. Comentou outro día ali no local da Noia, pero Na Noia ou Merelle? Na Noia ou Merelle? Debe ser entre a En Noia Merelle non queda nada. Será pola parte de arriba, pero xa está metida no... Sei que queda un cacho pequeno. A que sale a Noia desde Merelle por arriba polo monte, Debe será ser ese. Pero ese está metido en diciembre, levando, está metido xa para asfaltar. É esa, non? Sí, pero non ten nada que ver con mar. Ese cachiño facémolo desde o Concello e o resto é unha subvención da Xunta. Sí, pero ese cacho xa está metido, xa lle pode contestar que está metido. En canto a Diputación nos mandou aquí, pois xa se fai. Sí, que despois queda aquela idea ben. Vale, outra cosa. No anterior pleno, trouxemos unha moción a saiu aprobada, polo tema do 25 anos. Bueno, nos acordos se instaba... Bueno, os acordos eran instarle a Xunta, varios puntos. Fixose xa esta... Manteníamos a Xunta, miramos, Si digo que si ou que non minto, porque non me acordo. Se aproba unha moción, despois non se... Miramos, non se cumple, non va para nada. Non me acordo. Imagino que iría, Que se pedía? Do 25 ano era... aprobouse aquí. Non me acordo. Se había 5 puntos, estaba... Sí. Bueno, era unha 5 para instar a Xunta. Sí. Vale, e agora unha última cousa, o tema da Comisión das Plantas de Biogás. Hai algún documento que faga constancia de que asiste a Comisión? Aprobouse El no pleno. acuerdo del pleno. Aprobouse. Hai acordo plenario? Sí. Sí, no. Eso está claro que se aprobou aquí, a creación E quedouse de que mandarades cal era, bueno, tío, estaba claro e demais, cal era o representante de cada concello, que estaba clarísimo, porque está de sur. Sí, acordou, eso sí que me acordo, estaba no pleno, creouse como unha comisión máis do concello e nombraron os seus representantes, pero non o acordo do pleno, nese día non figuran os representantes porque quedachedes de falar, sí. Para poñer un vocal e facer, eso xa se falou daquela, pero ninguén nos meteu nada por registro. Cando queiran volvemos a reunirnos e falamos. Claro, eso habrá que falar o... Claro. Concretar aí a unión dos puntos. Pois convocamos un día unha reunión, os do... os tres, claro, da comisión, concretamos e falades. E falamos, eu non teño ningún problema antes por facer unha acta e remitilo para aquí e xa formar unha... que haxa un portavoz, eu creo que é importante. Claro. Pero claro, eso eu prefiero que o decidan entre todos. Dimos por suposto que erades vos, porque sodes eso sí, claro. Pero non nos puxemos, os nombres non nos puxemos. Quero dicir, teñen que estar nombrados. Sí. Se a comisión se ten que dirixir a algún estamento, a través do Concello. Claro, é unha comisión do Concello. É informativa. Sí. Vos, máis que nada, sí que vos pode dirixir aos veciños para dar información. A comisión terá que facer o dictamen, como outra comisión calqueira, e o pleno recollelo. E remitilo aos organismos pertinentes.
Nada, despois sí que facía falta crear un correo electrónico, non sei se... Para a comisión? Sí. Para poder solicitar a mellor documentación ou non. Ou mandar un correo a sangre necesario. Entón non sei se debo crear un correo propio da comisión. Non o sei. Para que se dirixen directamente á comisión. Que digo, Se queiran falar con ele. porque os correos electrónicos do Concello teñen as súas limitacións. Déixame que Temos que Claro, mirar, a ver, porque senón Claro. teria que ser a través do Concello e despois teríamos Claro. que nós, non sei, que facer un pouco máis áxil, o que xa, pero non sei se ten que ir obligatoriamente no do... non sei, bueno. Ahora mismo non sei, ocurreuseme eso, pero non sei responderche, preguntamos na Diputación, preguntamos na Diputación, no TEDEC, vamos, no sistema da Diputación, vale? Claro, porque ahora mesmo só estás funcionando con WhatsApp, non? Estás funcionando con WhatsApp. Sí, daquela maneira, claro. A parte agora, tuvemos antes unha reunión aí. É verdad que non preguntei nada. Claro, agora estamos pendentes de recibir unha documentación. Bueno, un pouco... As respostas. Sí, as respostas, Claro, pero sodes Mandamos. unha asociación ou un grupo, non estou poñendo problemas cara a correo, Sí, no, claro. Xa te explico como... Cando pregunto, explico. Como hai concelleiros, igual poden. Porque Non sei. están concelleiros. Non lo sé, porque non podemos crear un correo así como nos dá la gana, entiendes? Tenemos que pedir autorización. Son 4 Y concelleiros. lo desconozco, César. Bueno, pues nada. Nos dirigimos a ellos y preguntamos a ver qué se puede hacer, Mario. Vale, Tienes que mandar una incidencia a Diputación haciendo la pregunta y cuando puedan te llaman de vuelta para contestar. Eu creo que o que é importante é que nos xuntemos, ou se va eu, se non entre vos, nombrar mínimo un portavoz que poida convocar ou que poida... Creo que o nombredes. Vale. Mas que nada tamén para o teu concello dirixirnos a vos. Claro. Vale, pois... Máis nada, por a miña parte. Bueno, pois, moitas gracias tamén á xente que veo ao pleno. Sin máis nada, levantamos a sesión. Gracias. Vale.